dos elementos patrimoniais máis emblemáticos dos Ancares, especialmente das Nogais, é a Torre de Doncos, coñecida tamén como Fortaleza de Santo Agostinho ou Fortaleza da Grupa. É unha maxestosa torre medieval que se alza como vixía a máis de 600 metros de altura no paso natural do Bierzo a Galicia. Para poder admirar a torre e o seu escenario enmarcado polo río Navia que fai de foso natural, hai poucos anos inaugurouse o Miradoiro de Doncos, un elemento máis co que pon en valor este ben de interese natural catalogado como monumento. Construída na segunda metade do século XV e olvidada dous séculos máis tarde, hoxe en día atópase en estado de abandono a falta de identificar o seu propietario. O que queda da fortaleza é a Torre do Homenaxe, estruturada en tres plantas ademais do soto escavado na rocha. De planta cadrada, con 8 metros de lado e 24 de altura, ten fortes muros de cachotería de lousa, salvo nos perpiaños de algunhas das fiestras. Do muro exterior defensivo, somente queda unha parte perceptible do antigo percorrido con restos das vallas de torres cilíndricas que o defendían. A contorna natural que rodea a Torre de Doncos amosa unha pequena parte da riqueza medioambiental da zona, tinguido de tons verdes e ocres e tapizado de carballos, nogueiras, castiñeiros, olmos e cerdeiras.